Pois precisamente con este bo tempo que estamos a ter nestas semanas de setembro, estase a prolongar tamén a vida útil das terrazas neste último treito do verán, xa a piques de entrar no outono. Así que tomar o aperitivo sentado ao sol é un prazer que de momento non parece ter data de caducidade. Estamos a 18 de setembro e esta é a imaxe do centro de Santiago ás 12 do mediodía. Os últimos raios de sol do verán fai das terrazas o lugar preferido pola maioría dos clientes dos establecementos de hostelería. Este verano, como se está prolongando, pois estáse máis a gusto aquí. Dá o sol, hai caloriño, e bueno, e o café hasta sabe mellor. Siempre, al aire libre y al sol siempre, mucho mejor. Además ves a la gente, ves el ambiente, ves un poquito todo. O camiño de volta á rutina semella que se emprende mellor cun aperitivo ao aire libre. Sí, eso se intenta sempre. Creo que se intenta sempre alargar un pouco, sobre todo para empezar máis lento a rutina igual, non empezala tan de golpe. Perfecto, estes días dá moita ilusión ter a terraza cun sol, está sempre chea. O sea, pola tarde notase moitísimo cas altas temperaturas e a xente xoven quere salir. Recén entrada na universidade, quere festejar moito. Pero é que, ademais, a exposición diaria ao sol durante uns 15 ou 30 minutos ten beneficios para a saúde nunha poboación con carencia de vitamina D. Estudos recentes sinalan que entre un 50 e un 60% dos españois teñen un nivel insuficiente. Tope. Para vivir é super interesante e super necesaria. E sabes que eu estou de manga corta, me puxen de verán, pero bueno, vai un pouco de fresco. Con estas xornadas solleiras, algúns alumnos teñen a sorte de recibir as primeiras clases de Ciencias Naturais na Alameda de Santiago.